Benvidas a Redes e Raíces, voces do traballo social. Eu son María e isto é un podcast do Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia para construir benestar, xustiza ecosocial dentro do noso territorio. Hoxe abrimos un novo capítulo, en este caso na área de traballo social no entorno. Este capítulo está centrado nunha das principais emerxencias sociais do noso tempo, o dereito á vivenda. Unha cuestión que nos atravesa a través das desigualdades, das precariedades e da vulneración dos dereitos fundamentais. En Galiza, como no Estado español, o acceso á vivenda está cada vez máis tensionado. Cada vez máis, o esforzo económico dos fogares para acceder a unha vivenda supera os ingresos que entran. Aumentan os prezos de alugueiro, os desfiuzamentos están invisibilizados e as situacións de desenfogarismo. A vivenda deixou de ser un dereito garantido para convertirse nun ben de mercado. Dende o traballo social entendemos e defendemos que estas problemáticas non son individuais, senón que son estructurais. Vamos a falar de políticas públicas que son insuficientes, de desigualdades territoriais e de especulación e de resistencias colectivas. Para afondar nesta realidade, hoxe nos acompañan tres voces que traballan en primeira liña na defensa do dereito á vivenda e da loita contra a exclusión residencial. Bueno, benvidas, contamos con Ana Pardo, que é traballadora social, con moita trayectoria e moita vocación. Ademais, ten un enfoque na intervención centrada na persona e, ademais, integra un proceso de cambio das persoas. Actualmente leva a directiva de Provivenda en Galiza e da Rede Europea contra a Pobreza e a Exclusión Social. Benvida, Ana. Graciñas. Tamén contamos con Andrés López, que ven en representación da plataforma galega Vivenda Xa. Esta plataforma ten por obxectivo crear un programa de vivendas públicas con prezo taxado que garanta o acceso a vivendas dignas, económicamente accesibles para a cidadanía. Hola, gracias polo convite. Benvido. E tamén nos acompaña Bea, benvida Bea, que tamén é traballadora social e traballou 18 anos en servizos sociais, ata que comezou a traballar no programa de apoio á inclusión de persoas en fogar no Concello de Santiago de Compostela. Bea nos vai achegar a súa experiencia e visión neste ámbito. Hoxe imos a falar de vulneración, de acompañamento, de loitas colectivas, de alternativas, redes e prácticas transformadoras que nos permitan imaginar e construir outros modelos de convivencia máis xustos, porque falar de vivenda é falar de dignidade, de cuidados e de dereitos. Benvidas, compañeiras, que tal estades? Moi ben. Moi ben. Genial. Pois nada, así para comenzar, me gustaría preguntarvos que é o que nos fai que hoxe estemos aquí nas vosas vidas, que foi o que vos motivou a conectar con este tema da vivenda. Empezo, por exemplo, eu. Vale. Bueno, eu comecei a traballar especificamente coas persoas en fogar no ano 2020, que xusto coincide coa pandemia. E, bueno, aí descubrín gratamente, eu sempre digo, o verdadeiro traballo social bonito, non? De acompañamento ás persoas, que, bueno, nos servicios sociais comunitarios non podemos facelo deste xeito e, bueno, neste acompañamento pois, a todos os niveis fomos dando conta pois, da problemática que existía en xerar ca cidadanía para o acceso a un aloxamento digno. No caso destas persoas tan vulnerables, pois moito máis complexo. Entonces, bueno, aí é onde empezo un pouco coa loita, digamos, de acceso. Falo sempre do contexto que eu coñezo, que é Santiago, pero, bueno, están os meus compañeiros, entendo que para non ampliar a nivel Galicia e demais a situación. Bueno, tomo o relevo. Eu, bueno, como traballadora social ao longo da miña historia profesional, pois sempre fui moi inqueda, non? E entonces, pois, bueno, fui traballando con diferentes colectivos, pero sí que é verdade que alá por o ano 2012 ou 2011, máis ou menos, eu estou traballando no Concello de Vigo, en concreto nun proxecto, na posta en marcha non dun centro de emerxencia municipal, non? Que atendía a persoas en situación de desinfogarismo, non? Entonces, bueno, desde esa parte da intervención social, nun contexto de emerxencia, non? De un recurso de atención a emerxencia, eu chego un momento que xa co
proxecto posto en marcha, no funcionamento no día a día, pois o que percibo é que ao final seguimos sendo un pouco un recurso de emerxencia en situacións que son, o sea, que son crónicas, que se están cronificando, non? Entonces, bueno, pois por esa inquedanza que teño, non, no traballo social e na atención ás persoas, empezo a valorar que temos que traballar de outro xeito, non? E que non hai proxecto de vida de ningunha persona se non ten un espacio de seguridade, e esa seguridade a da vivenda, non? Entonces, bueno, pois é verdade que naquel momento lembro unha frase que me dixo naquel momento a miña coordinadora, non? Que me decía, Ana, é que isto a veces parece unha inmobiliaria, non paran de chamar de vivendas, e digo, bueno, pois xenial, porque traballamos con persoas sin fogar e o que temos que facer é dotalas de vivenda, e para eso temos que empezar a traballar con ese mercado inmobiliario, non? Entonces, bueno, desde esa inquedanza personal e profesional de empezar a traballar o sinfogarismo co acceso, non, a vivenda, pois, bueno, pois vou pasando por diferentes proxectos e programas. Traballei aquí no Concello de Santiago coa posta en marcha de Housing First, non, en colaboración con FEAFES, con entidade específica de saúde mental, e é verdade que cando, bueno, pois na miña vida profesional se cruza pro vivenda e é como pois encaixar esa inquedanza de conseguir que as persoas podan acceder á vivenda nunha entidade que a súa misión e visión e valores vai encaminhada hacia aí, e este é o motivo un pouco por o que estou aquí a día de hoxe. Grazas. Pois nós na plataforma Vivenda Xa hai un ano que nacemos, debeuse cumplir, pois se non é hoxe, por estes días, e a plataforma naceu coa vontade de unir esforzos a nivel galego para defender o dereito á vivenda, concretamente coa nosa proposta de máis vivenda pública. Víamos que había outras plataformas en defensa da terra, en defensa da sanidade pública, ¿no?, que se estaban coordinando a nivel galego, e pensábamos que a vivenda era unha cuestión con entidade suficiente para desde logo organizar a xente alrededor desa demanda de vivenda pública, e aí estamos a ver como continuamos a poñer este tema sobre a mesa, que penso que de hai un ano agora cada vez máis se ve como as administracións poñen o foco no problema, a veces por competir, pero, bueno, eso é bo tamén, non? Que a ver quen resolve o problema. Pois moitas grazas. E a verdade é que tamén é un tema como que nos toca a nivel personal tamén e a nivel profesional. Entonces, bueno, tamén se cruzan aquí neste tema pois un montón de cuestións e moi importantes. E, sobre todo nesto, como analizades este contexto actual que estamos a vivir neste tema? Bueno, eu no que eu controlo, digamos, non, que o meu contexto de Santiago de Compostela, eu fun observando nos últimos anos, sobre todo, que todo virou cara pois, o que é o turismo, o sea, as vivendas turísticas, vía tamén pois, que cada vez os contratos son máis destinados cara aos estudantes universitarios, o sea, son contratos temporais de setembro a xuño, cousa que pois, non é accesible para o resto da poboación. Despois cada vez máis detectamos, pois, bueno, igual que seguramente vos vedes, vivendas de alugueiro sen contrato de arrendamento, cousa que deixa a poboación completamente sen acceso aos dereitos principais, de xestións, de prestacións, etcétera. As vivendas eliminan os salóns, os comedores para facer máis dormitorios en cada habitación. Incluso hai unidades de familiares independentes, co tal, pois, un hacinamento terrible. Bueno, os prezos desorbitados, o que fai 15 anos era o prezo do aluguer, agora é o prezo por habitación de esa vivenda, non? E si xa para a poboación xeral é moi complicado, nos casos cos que traballamos de persoas vulnerables, pois é moi complicado. Xa non quero falar coas persoas que eu traballo sen fogar, que debido tamén a estigmatización, non? Que sofren, pois casi ás veces imposible, non? Bueno, quero aproveitar un momentiño solamente para comentar que ninguén escolle viver na rúa, sabes? Porque é un tema ahora supercandente, nos medios de comunicación e demais, bueno, hai aí, pois, casi saindo
a porofobia, sabes, en parte da sociedade, bueno, creo que é un risco que estamos a correr todos de estigmatizar a estas persoas e de alguna maneira non ofrecer alternativas, non? Non me quero liar, vos paso a palabra, pero un pouco que eu detecto, non, da cidade de Santiago. Vale, eu creo que o mellor por complementar o problema da vivenda é verdade que é algo que ahora mismo non redunda só en Galicia nin a nivel de España, sabemos que é unha problemática bueno, que está un pouco impactando en xeral, pero sí que é verdade que se o baixamos un pouco o contexto máis estatal ou autonómico, que por lo tanto tamén impacta no local. É certo que, bueno, partimos dunha base de que no histórico se vemos, o sea, en España se construiu moita vivenda pública, o problema é que despois esa vivenda o que se fixo foi vendela, non, a propietarios particulares. Entonces, pois bueno, daquela realidade temos o problema que temos a día de hoxe, non? Entonces, eu creo que o gran problema que implica a vivenda é que sempre se dice, se fala do problema, non? O problema é que é algo transversal e que implica como moitos esforzos e ao final se foi deixando, non? É dicir, como nun momento determinado, pois falábamos antes un pouco antes de entrar en, digamos que en directo, pois falábamos que ao mellor nunha marxe de tempo de 10 anos poderíamos decir que o problema da vivenda máis acuciante estaba en certos perfis máis vulnerables, como poden ser as persoas sin fogar ou minorías étnicas, onde había un forte estigma e prexuízo, non? Pero é verdade que a día de hoxe e parte, creo que dun traballo que vimos realizando, non, desde as plataformas, as entidades do terceiro sector e outros axentes e a cidadanía en xeral, é poñer en riba da mesa que este é un problema que xa nos redunda en todo, a todos como sociedade, non? E ao final creo que porque en algún momento tamén se nos esqueceu que os pilares do estado de benestar, non? A vivenda deixou de estar nun momento determinado, non? E a administración perdeu moitas veces certa competencia, sobre todo os servicios sociais, deixaron de ter competencia en materia de vivenda. Entonces, prácticamente estamos pedindo que fagamos traballo coas persoas, que axudemos os perfis máis vulnerables a rehabilitar ou facer un proceso de vida encamiñado á autonomía, desde onde, se non lles estamos dando un espacio de seguridade inicial, non? Entonces, bueno, creo que hai como moitos factores, non, que nos levaron á realidade actual. O problema que temos, eu creo que agora mesmo se está empezando a implementar cada vez, tanto desde o goberno central como desde as comunidades autónomas e os concellos, entendendo que todos, en maior e menor medida, teñen competencias, sempre que anda e a vontade, non, de querer actuar en materia de políticas de vivenda, pero chegamos tarde. E estamos falando de que estamos nun contexto de emerxencia. Emerxencia que, sobre todo, vivimos e sufrimos, enténdase, de primeira man as persoas que están no seu día a día vendo que perden unha renovación dun contrato, que non teñen alternativas hacia onde ir, ou directamente que xa ninguén lles quere alugar a súa vivenda. Pero sobre todo chegamos tarde pois porque se o levamos a un contexto de sanidade, se ti entras por hospital e tes unha emerxencia, unha urxencia, pasas un triaxe, pode tardar máis ou menos, pero vas a ser atendido. En materia de vivenda, ni os servicios sociais non temos capacidade, nin as entidades sociais temos capacidade de, na emerxencia, dar resposta a esas situacións. Entonces, bueno, pues agora todo isto se vai encaracolando e poder dar unha resposta áxil e rápida, pois virá no momento que todas estas políticas que se están empezando a implementar poidan ter un impacto real e contemos, pues bueno, como decía o compañeiro, cun parque de vivenda público con alternativas residenciais para a emerxencia social, é dicir, non vamos a resolver este problema desde unha única medida. O problema de vivenda resolvese desde diferentes medidas e alternativas. Ahora, a nivel de contexto, é certo que comentabas que a vivenda sube en Sydney, en Tokio, en Madrid, pero tamén sube en Ponte Caldelas, ou por diferentes motivos, pero sí. Na Pobra do Caramiñal non hai un piso para alugar, que non sexa para uso turístico. En vilas onde pasa o camiño, tanto o mesmo. E logo pensamos que Santiago pode ter unha peculiaridade polo tema do turismo, pero baste a Vilarcía, baste a Ferrol, incluso en Ferrol se queixan de que bueno, vivenda turística é a moda agora. Ainda que é certo que a vivenda sube en todo o mundo e iso atende a ciclos de acumulación, eso atende a ciclos de acumulación da xente que ten moito capital, que non sabe onde metelo, pois eso vai inmobiliario e iso vai goteando e ao final quen pode, que máis que menos, cando ten algo acumulado, pois veña ao inmobiliario e a sacar o máximo rendemento. Por que? Porque se permite. Evidentemente, ti tes un inmoble e queres sacar o máximo partido. Tristemente, pois apelando a
a empatía dos propietarios non imos conseguir que baixen os prezos. Ten que haber políticas públicas. E en que é certo que a vivenda sube en todos os lados, non sube igual, por exemplo, en Austria ou en Países Baixos, que son, bueno, son estados que se pode mirar para eles si se quere atopar pois algún tipo de solución, porque ti ves que en Viena, por exemplo, levan 100 anos cunha política de vivenda pública, construindo, captando vivenda baleira, e agora, bueno, non son invulnerables ao problema, pero sí que teñen máis resiliencia. Nós, se queremos atallar o problema, teremos que empezar a facer vivenda pública e, desde logo, contar con que non vai ser dun ano para outro, sino que, pero canto antes comecemos, mellor. Isto viña a que, bueno, vivenda pública, é que ao final podíamos resumir en vivenda pública, porque o peor que nos pode pasar é pensar que por construir se vai solucionar, e xa sabemos que España construía máis que Italia, Francia e Alemania xuntas, e a vivenda subía e subía e subía. Precisamente construían porque sabían que iba a seguir subindo. Entón, esa non é a solución. Queremos que o prezo sexa algo asumible para todo o mundo. E non queremos pisos de luxo. Queremos simplemente vivendas dignas. Sí, é verdade que nos atopamos con esta parte, non, de querer vivenda pública e despois dos intereses das propias persoas propietarias que non están conversando. Aí cando se lle está dando máis prioridade, neste caso, as propias propietarias, e aparte nos aquí tamén dentro do traballo social nos atopamos con toda esta realidade de decir que se estende, como decíades, a toda a poboación en xeral, e despois tamén vamos sumando como estas intersecciones de handicaps, non? É dicir, pois se eres unha persona migrante de non sei onde, se eres unha persona familia numerosa, xa tes é dicir, como que ao final o que interesa máis e o que máis rentabilidade ten, ao final é a vivenda turística. É dicir, como pode pasar como que esta vivenda comunitaria deixa de existir tamén, xa, pois se eliminan os espazos de salón, de cociña, incluso pois habitacións con propia cociña, sí, e un baño compartido, non? E despois tamén, pois eso, pois aquí en Santiago pois temos esta situación da xente universitaria que xa alugamos a pisos en unha temporada concreta, non? Todo o tema do turismo, pero tamén en toda a zona en toda Galicia, e, bueno, é que é unha realidade aí que estamos tendo e que, bueno, é un contexto, bueno, pues bastante complexo. E nada, pois moitas grazas por todo o que estaba desaportando. Creo que isto está moi relacionado tamén con toda esta preocupación tamén que temos a nivel xeral, pois tanto como profesionais, dende outras plataformas, que tamén moi importante o que traías de decir, é dicir, hai outras plataformas, hai outras realidades como a sanidade que se estaban xuntando e que se estaban dicindo, pois hasta aquí necesitamos defender isto, non? Pois entendo que a plataforma tamén chega un momento a xente di, pois hasta aquí, non podemos seguir mantendo esta situación, xente con contratos ou incluso con alugueres que non está podendo chegar a unha vivenda digna ou a ter que compartir cando non queres compartir, non? Que iso tamén é unha realidade como o tema da independencia para a xente xoven e todas estas situacións tamén que afectan a nivel social, a nivel psicolóxico e un montón de niveis persoais. Entón me gustaría tamén traer que trouxerades pois algunha experiencia ou algunhas iniciativas que están destacando para mellorar agora mesmo esta realidade aquí, pois tanto no contexto en Galicia ou noutros contextos. Bueno, eu particularmente Santiago se destinaron fai uns anos 4 vivendas municipais para persoas sen fogar. E, bueno, agora estamos a piques de aperturar un centro que é o primeiro centro público de toda Galicia, que tamén é algo que hai que pensar, non? Porque estamos sempre, pois eso, reivindicando que a intervención pública en todo o que é tema de vivenda, pero co senfogarismo tiramos sempre de entidades, de albergues con pois entidades religiosas e demais. Entonces, bueno, creo que é algo para min un avance, non? Que, bueno, por fin hai unha sensibilidade política, non? Cara a apostar por este colectivo que ao final calquera de nós pode acabar nesta situación, porque mudou moitísimo o que é o perfil, quero decir, non podemos estar pensando no senteito de fai 10 anos, ou incluso se me apuras, de 5 ou 6 anos, quero decir, co tema migratorio, etcétera, etcétera, os factores cambiaron moitísimo, sabes, de
chegar a esta situación. E, bueno, a liña é tan feble de hoxe estou aquí e mañán estou na rúa que, pois, ao final, creo que hai que implicarse a nivel público, non? Sí que iso é unha inseguridade tamén que te dá, non saber realmente canto vas a poder manter esta situación. Claro, que de un desafiuzamento de hoxe para mañán estás na rúa. Entonces, claro... E tamén hai un tema moi invisibilizado con isto, non? Porque tamén é verdade que o eco que se acolle na prensa e así todo este tema, pois xa sabemos que sí, o sea, non é moito. Estigmatización total, non? O sea, solamente a sociedade ve aí pois persoas pois con problemáticas de índole de saúde mental ou drogodependencia, pero non, o sea, simplemente unha persoa estranxeira que por motivo que sexa non lle queren facilitar un contrato de aluguer, xa, o sea, acceder a unha vivenda xa ni nos lo planteamos, non é posible. Entonces, ao final, o que decías ti, non? O sea, favorecemos ao propietario que anda por riba, que non fai contrato de arrendamento, están subyugados a que en calquera momento varíe o custo, non teñen ningún tipo de xustificante de que estean a pagar esa vivenda. Bueno, terrible a situación que se está a viver, non? Bueno, creo que podo traer así como de un xeito máis obxectivo con a boa práctica, pero creo que tamén, vou romper unha lanza, ainda que poda ser un pouco polémico, en relación aos propietarios, non? Provivenda é unha entidade social que traballa no ámbito da vivenda, creo que somos, bueno, pues, non a única ni moito menos, pero sí que estamos como moi cerca do mercado inmobiliario. Nos, ao fin e ao cabo, podemos facer todo o procedimento de mediación que pode facer unha inmobiliaria, só que a nosa diferencia e o valor engadido é que nos velamos porque realmente haxe un cumprimento de dereitos e porque se garanta o que necesitan ambas as dúas partes. Quero dicir isto porque tamén é verdade que tamén corremos o risco a veces de demonizar de alguna maneira aos propietarios e é como en todo, non? É dicir, hai moitos propietarios moi sensibles que realmente queren poñer a súa vivenda nun alugueiro nun custo axeitado, non? Que sexa sostible para calquera familia, pero que moitas veces tamén, bueno, en parte por a veces o ruido que se xenerou a nivel mediático ou porque a veces tamén inevitablemente cando non existen medidas desde as administracións estamos lle delegando unha responsabilidade a un propietario particular, é dicir, se hai unha familia vulnerable que está nunha vivenda alugada que por as razóns que sexan fundamentadas e obxectivas non pode seguir pagando o alugueiro, non debe ser unha responsabilidade dese propietario particular asumir esa ausencia de rendas, porque tamén é verdade que hai moitos propietarios que non son, o sea, Galicia non predomina os grandes tenedores de vivenda, sino que moitas veces son pequenos propietarios que a veces teñen uns ingresos tamén mínimos ou baixiños e que con eso complementan, non, a súa renda, que isto tamén o exploramos en algún momento, que tamén hai propietarios que se atopan en situacións de vulnerables no momento que lle falta, digamos, que ese sustento que o alugueiro. Entonces, creo que máis que nada aí encaixo coa boa práctica, que unha das medidas que está a disposición de calquera administración pública para poñer en funcionamento, que cada vez se empeza a falar máis dela, son as bolsas de vivenda, é dicir, dar seguridade tanto aos propietarios de vivenda tasando o precio tope no que poden poñer a súa vivenda a disposición do mercado de aluguer e, por outro lado, tamén garantizar, non, todos os dereitos das persoas inquilinas como tal. Provivenda ten un proxecto que, digamos, que foi co que entramos aquí en Galicia a traballar e co traballamos pois en colaboración con todas as administracións locais, porque sempre son persoas que veñen derivadas desde servicios sociais, traballamos desde esa perspectiva e o temos implementado tanto en Santiago, Ferrol, Vigo e Ourense, e nós o que facemos é darlle seguridade a esos propietarios particulares para que aluguen connosco. Como facemos? Desmontando os principais medos que teñen, é dicir, me van a dejar sen pagar, non? Non te preocupes, Provivenda actúa como avalista, é dicir, nos vamos a responder que se esa familia ou esa persoa non che paga, nos che vamos a abonar a renda. Me van a destrozar a vivenda, vale, non te preocupes, nos incorporamos unha garantía que é un seguro multirrisco, co cal, se hai calquer desperfecto nesa vivenda, nos cho vamos a resolver e ti che vamos a devolver sempre a vivenda no mesmo estado, non, de conservación máis alá do uso propio, non, da tua vivenda. Que podo decir? Que con casi 9 anos de experiencia aquí en Galicia desenvolvendo este proxecto, as familias pagan,
e fan un sobreesforzo moitas veces e priorizan en manter o pago da súa vivenda, non se provocan destrozos, todo o contrario, as vivendas, generalmente as familias as melloran todavía do estado no que se poñen a disposición, e o grosso de propietarios e propietarias cos que traballamos están contentos e tranquilos e nos siguen recomendando a outros propietarios. Isto que facemos nós como unha entidade do terceiro sector, que moitas veces non somos tan recoñecidos no mercado, si venda mandas a administracións autonómicas, e é verdade que eu a veces o traslado ás administracións autonómica ou local, hai que facer traballo de campo. Isto non sirve con poñer unha oficina de funcionamento os propietarios non chegan moitas veces aí, e moitas veces tamén existen axudas que incentivan e que motivan a que se poña a vivenda en alugueiro que non chegan a esos propietarios, que non se coñecen, que as axencias inmobiliarias non asesoran sobre elo. Entonces, de pouco sirve que saquemos axudas ou medidas que ao final quedan aí, quedan en barbeito, non se lles dá resposta. Entonces, eu creo que como boa práctica en xeral, máis alá deste programa do que os falaba, eu creo que a importancia de incorporar outros axentes dentro do mercado inmobiliario. Eu creo que as entidades do terceiro sector somos expertas en vir acompañando procesos das persoas máis vulnerables. Creo que sabemos moito do ámbito da vivenda e creo que sobre todo temos un enfoque moi claro que non é o ánimo de lucro, sino todo o contrario. Entonces, bueno, unha boa práctica incorporar outros operadores dentro do ámbito inmobiliario. Sí, totalmente. Aparte, todo este valor engadido que lle estabas comentando que lle dá é moi importante tamén isto que comentabas de decir, sí que é verdade que moitas veces recaemos neste doble presuizo que lle damos ás persoas propietarias, non? De decir que sí que é verdade que a responsabilidade non recae nas persoas propietarias de alugar a unha familia X ou a unha entidade tal, pero bueno, sí que ten que haber outros recursos. É moi interesante pois que podamos estar moitos asentes dando outras visións que neste caso, por exemplo, moitas inmobiliarias pois non traen e traedes vos. Así que moitas grazas. Pois eu destacaría deste último ano, non só, pero tamén pois o que aprecio de cambio de mentalidade colectivo, en que a xente empeza a ver que a vivenda é un problema, porque ainda que non che afecte a ti, afecte a alguén próximo seguro. E iso repercute ao final na sociedade, porque se a xente nova, por poñer un exemplo que non é a única que padece o problema, pero se a xente nova non ten posibilidade de crear un proxecto de vida autónomo, nin de emanciparse, pois eso vai lastrar pois a economía directamente, non? Se o que queremos se o que queren é que lles expliquemos por que é un problema, é porque vai afectar a dinámica da sociedade. Destacaría ese cambio de mentalidade porque ata non hai moito persoas sen mala intención, pero polo que pois seguramente por influencia dos medios, parecía que o problema de vivenda era a ocupación, non? E que ata podería ser que a explicación a que a vivenda subise é pola inseguridade dos propietarios, que ante o problema da ocupación non lles quedaba outra que asegurarse eses ingresos. E eu penso que eso está a cambiar. E non está a cambiar só, está a cambiar porque hai movilización social, non é só porque haxa unha plataforma, é porque a xente vai tomando conciencia e a plataforma é simplemente un espazo de encontro onde canalizar ese descontento, e o que eu quero é que eso siga medrando, non? Porque cando as administracións empezan agora, como dicía antes, pois a anunciar programas de vivenda pública, falan de miles, de millóns, claro, eso é moi fácil dicilo, non? Nós xa temos analizado que logo deses millóns pois non todos se executan, ou desas 8.000 vivendas que se van construir en Galiza, pois algunhas están nin o primeiro ladrillo, non? Porque, bueno, pois polo menos empezaron coa propaganda. Eso xa é algo. Xa pasaron de sementar o medo a polo menos sementar a propaganda. E agora que temos que continuar é que esa propaganda se execute, non? E aparte, polo que falábamos antes, que o tempo vai correndo, pasa un ano, pasa dous, e dentro de 10, se non temos as vivendas que están calculadas que se necesitan, pois o problema vai seguir estando aí. Entón, destacaría eso, destacaría que parece que hai unha vaga de cambio de mentalidade, e iso é que finalmente vai empurrar as administracións a que fagan algo. E vai ser con movilización social. Xa sabemos que nunca se conseguiu nada pidiendo por favor. Por favor tamén o pedimos, porque fomos a Consellería de Vivenda e presentamos o que nos considerábamos pois unhas medidas urxentes. E tamén está ben, hai que pedilo, pero cando pides e non cho dan, pois hai que ir máis alá, e eu penso que hai que recoller este sentimento que parece que xa existe
para ir a unha movilización social máis ampla cada vez. Sí, moi importante tamén as movilizacións un pouco con esta labor pedagóxica e das entidades todas para reducir os bulos que está vendo moitas veces en relación coa vivenda, co tema de comentabas, bueno, os bulos, a desinformación, un pouco todo este englobe xeral que hai co tema da vivenda. Moitas grazas polas iniciativas, a verdade é que agardo que, bueno, pois toda a xente que nos este vendo, pois que ou que xa nos coñeza ou que, bueno, pois poda indagar máis e así poder tecer redes. E vamos ca última pregunta. Me gustaría que, pois, así unhas palabras así para decirlle a xente de cal sería como vosso soño ou que vos gustaría que pasara daqui con este tema, así un concepto clave de decir, bueno, creo que dentro de 10 anos poida pasar isto, ou me gustaría que a situación estivera así. Bueno, desde logo o parque público ten que ser máis forte, o sea, teñen que de alguna maneira pois dar unha estabilidade ás persoas con menos recursos. Penso que por fin sexa a vivenda un dereito, creo que se leva loitando durante todo este tempo. Bueno, pola miña parte, desde logo, que ninguna familia teña que andar escollendo entre como ou pago a casa, que ás veces é o máis terrible destas situacións. Bueno, eu creo que por complementar, eu creo que intentaría, o sea, me gustaría que dentro de 10 anos, ou se pode ser antes, se identifique que as políticas sociais por si soas non sirven para nada. É dicir, a pobreza e as situacións de pobreza non se poden recaer no caixón dos servicios sociais ou nas políticas sociais. É dicir, a pobreza sempre atende a situacións transversais. Entonces, creo que é necesario desde pues as diferentes administracións que entendan que as experiencias de éxito e os bons resultados dos programas diferentes que se levan a cabo realmente para erradicar a pobreza no seu ámbito máis amplio, provén cando se traballa vivenda con política social, con sanidade, con emprego. É dicir, non podemos seguir traballando desde segmentos, non? Sino que temos que entender que a persoa ten diferentes necesidades e que esas teñen que ser atendidas pois con políticas transversais, non? Eu creo que se me permite soñar a 10 anos é que o traballo todo vinculado, obvio, ten que ser desde os profesionais especializados, non, na intervención social, pero se falamos dun marco máis macro, as políticas sociais por si soas non van a poder resolver esa realidade. Un traballo máis coordinado. Pois eu pediría que en 10 anos non haxa outra crise, porque cada 10 anos hai unha. As dúas últimas foron da vivenda. Espero que esteamos tomando nota, ou que ten que tomar nota, de como solucionar o tema da vivenda, e que en 10 anos, polo menos, esta cuestión da vivenda estea garantida, en certa medida, porque virán outros problemas. Agora a inteligencia artificial, hai tecnoloxías moi disruptivas que non nos permiten saber que vai pasar daqui nin a 5 anos nin 6, pero polo menos que a vivenda, como a vivenda é o pilar para logo poder levar unha vida digna, polo menos que eso estea garantido, que se logo nos temos que pelexar coa inteligencia artificial ou con a ultradereita ou co que sexa, que o fagamos desde un fogar quentiño, non? Polo menos. Pois moitas grazas. Nada, vamos a sacar unha preguntiña destas que temos que recollimos co alumnado, que estivemos facendo obradoiros na universidade. Entonces vos invito a que pois algunha de vos ou quen queira sacar unha preguntiña. Por aí para non tirar os metros. Collemos unha e contestamos, non? Entre todos. Sí, a podes ler así en voz alta? Sí. A ver se non falamos diso xa. Bueno, que boas prácticas destacarías neste ámbito, igual xa saco outra, non? Vale, sí, sacamos outra, sí. Como afecta a precariedade laboral o acceso á vivenda? Bueno, que falábamos que todo ten que ir da man, quero decir, a vivenda básica, pero se non hai políticas de emprego, políticas preventivas tamén para evitar a exclusión residencial, pois o
ao final é a pescadilla, non, que se morde a cola. Entonces creo que a política ten que estar unificada en todas as áreas, non? Eu creo que por engadir aí tamén o feito de cambiar un pouco o enfoque de entender que a pobreza está vinculada con que non teñas acceso a un traballo, é dicir, que hai persoas que non, o sea, que o enfoque ou a parte de intervención non vai estar enfocada nunca en que accedan ao mercado laboral, porque por diferentes razóns ese non vai a ser o seu obxecto vital. Eso non quere decir que non sexan cidadáns de pleno dereito e que, polo tanto, non podan escoller un espacio sano donde vivir. De aí tamén falamos da garantía de ingresos mínimos, non? Pois para persoas que teñen problemáticas de saúde ou unha certa discapacidade ou dependencia, é dicir, garantir unhos ingresos mínimos para todas e todas as persoas. Creo que isto é un enfoque desde ese maravilloso estado de benestar no que todos queremos vivir como tal e que a veces se nos esquece e que ao final, como creo que moi ben decía antes a compañeira, isto é moi sinxelo xe estar aquí na parte de arriba e mañán verte no outro lado, e eu creo que se facemos ese exercicio de empatía nos daríamos conta de que temos que garantizar un sistema que protexa os máis vulnerables e non sempre o enfoque ten que ser o emprego, é dicir, non por esa razón non deixar de ser un cidadán de pleno dereito, vamos. Sí, de feito tamén en cidades moito máis turísticas así de temporadas de verán, de praia e tal, sí que salira tamén neste momento de xente con traballo e tal, que ao final tiña que estar pois noutros medios con nada de acceso a vivenda. Entonces é interesante tamén non relacionalo así sempre con precariedade laboral. Eu relacionaría a precariedade laboral e a crise de acceso a vivenda como un mesmo problema, porque a nivel de clases sociais o que che sube o alugueiro é o mesmo que che baixa o salario, é o mesmo perfil. Moitas veces cando se sube o salario automáticamente se suben os alugueiros, ou cando se dan axudas ao alugueiro se sube tamén o alugueiro. É dicir, se non entendemos como un todo, o que perden por un lado gañan polo outro, porque normalmente non somos as persoas asalariadas as que temos 3 ou 4 pisos, non? Normalmente quen ten 3 ou 4 pisos é quen xa ten un patrimonio ou vive de son empresas ou empresarios ou entón é o mesmo problema, penso eu. Entón habería que abordalo, incidir nese caso de que moita xente traballadora ten que compartir vivenda para poder independizarse. Non é cuestión de non ter traballo ni moito menos, non? Sí. Bueno, non sei se podemos sacar outra preguntiña máis. Saco. Vale. A ver, vamos a ir por aquí. Que é exactamente a intervención comunitaria, nos explican. Bueno, pois o que falaba un pouco tamén Ana, non? Que ao final nos coordinamos todos, da igual que seamos entidade pública ou privada, que ao final estamos todos no mesmo, intentando pois traballar coa mesma xente, e creo que é básico, non? A nivel pois comunitario. Eu creo que aí por engadir algo vinculado, por exemplo, coa vivenda turística, non, que saliu moito no espacio, é que creo que a intervención comunitaria está moi relacionada co urbanismo, non, e como construímos as cidades. Entonces, no momento que pasamos a ter cidades, sobre todo que en certas zonas todo é vivenda turística, automáticamente vai a desaparecer o comercio local, os espacios de encontro, e realmente como se desmonta todo o estigma e o prexuízo e toda esta falta de información real, moitas veces é porque cada vez nos foron desaparecendo esos espacios naturais que para min tamén a intervención e o traballo social comunitario, que é traballar ca contorna, ca comunidade, non? E favorecer e fomentar espacios que ao final é o que xeneran a integración efectiva e que desmontan totalmente o estigma e o prexuízo, porque cando ti te sentas nun espacio do teu barrio e interactúas cunha persoa que pode ser migrante ou que pode ser xitana ou que pode ter un problema de saúde mental e a recoñeces polo seu nome e a identificas como unha persoa máis, un veciño ou veciña, realmente a mitade desas ideas que pululan por a túa cabeza se desmontan. E eu creo que é fundamental falar de vivenda, pero falar tamén de traballo comunitario. As vivendas están insertas na comunidade, pero dependendo que enfoque lle demos a esa construción e a esa vivenda. Sí, se fala moito tamén de recuperar todos estes espazos públicos, non? Tamén de que ao final nos vamos afastando e que non se utilizan as prazas ou se deixan de facer as prazas. Tamén é importante recuperar toda esta
vida social. Pois nada, entonces chegamos ao final deste episodio no que estivemos reflexionando, pois agardo que aprendendo un montón de cousas que aparecen tanto no traballo social como pois na vida en xeral e sobre todo entendendo o traballo social como unha ferramenta de transformación social. E entonces agardamos que estas voces que trouxemos hoxe aquí, que compartimos este espazo, que vos remexan algo por dentro e que pois, vos poda axudar a sementar algo nos vosos territorios e nas vosas contornas. E lembra que podes seguirnos comentar e compartir, que temos canal en YouTube, en iVoox, que isto non remata aquí, que as nosas redes seguen medrando e as raíces que seguen rachando o chan. Grazas por acompañarnos e vémonos no seguinte episodio.